Creo que por a parte do grupo de veciños non está Xavier Canaval, que creo que non pode estar, por o grupo de goberno non está Marta Copos, que tampouco non pode estar por motivo de traballo. Entón vamos a iniciar o pleno de hoxe. En principio, como creo que vos engadiu na carpeta do Drive fora do plazo correspondente, porque xurdiu un punto a maiores a tratar que se por a solitude da Guardia Civil de Santiago do grupo especializado en violencia de xénero Biogen, de que tamén querían incorporar á mesa de coordinación municipal contra a violencia de xénero. Entonces por ese motivo se engadiu ese punto. Entonces vamos a votar, se vos parece, a urxencia de incorporar ese punto a orde do día. Entón, pois, xa no momento que lle corresponda, pois xa o tratamos. Parece ben que votemos a urxencia ou non de incorporar este punto. Sí, Entón, sí. votamos logo a razón desa ausencia, iso, que se nos presentou o día 5 deste mes unha solitude por parte do capitán que leva na zona de Santiago o tema de violencia de xénero do grupo, se chama Biogen. Entón pediunos que incorporarse el como vocal integrante desta mesa de coordinación. Entonces, por parte nosa, creo que non debería haber problema. Entonces, por eso se mete este punto. Pero Entonces, a urxencia será porque se convoca a exactamente, unha xuntanza. evidentemente, todos o día 18 de maio está convocada xa esta mesa. Todos por ese motivo se presenta urxentemente esta moción para que poida incorporarse esa persoa e máis o outro cambio que hai no outro concello a esta mesa. Moi ben. Entón, votos a favor desta moción da urxencia deste punto? Todos. Bueno, entón aprobamos por esta moción de urxencia. Bueno, pasamos entonces a orde do día xa do pleno convocado para o día de hoxe. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da ata da sesión do pleno ordinario do 9 de marzo de 2022. Se nos enviou a todos, ou podemos todos velo no Drive, do Google Drive, esta ata, que ten algún erro que se lle comentei hoxe pola mañán ao portavoz, digamos, o portavoz accidental hoxe do grupo de veciños, que no punto número na ata onde se pon acordar a aprobar a ata da sesión do pleno extraordinario que tivo lugar o 9 de febreiro, seguidamente se incorporou, digamos, a relación de resolucións dictadas por a alcaldía no período anterior. Todo este cuadro debería ir a continuación no punto seguinte, que sería expediente toma de coñecemento da resolución da alcaldía. Entonces, por un erro de copia e pega, copiouse todas estas resolucións este cuadro onde non correspondía. Entón, despois doi a palabra ao portavoz do grupo de veciños, por si cree que hai algunha cousa que había que corrixir ou que cada un este de acordo. Ben, con respecto a este punto, bueno, hoxe que non está Xavi, tócame a min. Con respecto a este primeiro punto da orde do día de hoxe, imos aprobar a acta previa, pero con algunhas puntualizacións, apreciacións ou aclaracións que consten en acta. Primeira cuestión. Dende fai moito tempo non se aportan os expedientes plenarios en tempo e forma. Ata onte tiñamos xo 3 deles. O Plan de Mobilidade Urbana Sostible, a Ordenanza Reguladora do Funcionamento do Programa de Maiores Prevención da Dependencia e os decretos e resolucións da Alcaldía. Onte martes remitíronsenos a documentación pendente, acta da sesión previa e a toma de razón dos reparos de legalidade existentes. Documentos, estos dous últimos,
asinados electrónicamente o 6 de maio, é dicir, o 6 deste mes. Entón, non se entende que a documentación, se ven nestes intres, comeza a remitirse máis precozmente, se espere ao último día antes do pleno para remitir os últimos documentos, non? Xa saben vostedes que a documentación ten que estar íntegra 48 horas antes da celebración do pleno. Entón, sempre pasa algo similar a isto. Segunda cuestión. Seguen sen dar resposta por escrito ás cuestións que lles formulamos en plenos previos. Nen sequera consta, se especifica isto nas actas previas. Pero, sen embargo, si deixan constancia, por exemplo, disto. E cito literal. Ao remate da sesión, o alcalde lembra que os días 23 e 24 de marzo se poderán recoller os títulos da concentración parcelaria da parroquia de A Granxa. Isto foi na acta previa. Isto foi xa despois do pleno, é dicir, que non ten que ver coa sesión plenaria do 9 de marzo. E, por certo, se se especifica iso, tamén hai que dicir que falta por sumar a parroquia de Boqueixón. Terceira cuestión. Na proposta de acordo que se nos remite e no punto primeiro desta consta, literalmente, aprobar a acta do pleno ordinario que tivo lugar o 3 de marzo de 2022, cando debería dicir o 9 de marzo. Punto cuarto. Na votación do punto 7, mocións, especifícanse na parte das votacións 10 votos a favor, 0 en contra e 0 abstencións. E non hai ausencias, polo tanto, falta reflectir un voto. Punto 5. Fai uns días remitín un correo electrónico á Secretaría de Intervención na que solicitábamos como grupo da oposición 12 expedientes dos decretos que se nos remitiron. Aínda non, a un día de hoxe, aínda non os temos. Entonces, votaremos afirmativamente a esta acta, pero con esas apreciacións. Entón, se isto segue a producirse deste xeito, teremos que solicitar a documentación por rexistro ou doutra forma, porque xa non entendemos ben este tema, non? Entonces, se fan favor que consten todo isto en acta. Iván, boas tardes. Mira unha pregunta. No momento que recibides a notificación, nos chega automáticamente acta? Coa No. notificación da convocatoria? No. Vale, No. entón nada, falamos con Diputación porque eu estaba pensando, por eso non se remite... Espera, non se estaba mandando porque... Espera un momento, por favor. Sí. Non a estaba mandando porque eu entendía que automáticamente TEDEC la remitía. Vale, non te preocupes, entón non volverá a pasar. Foi un erro mío. Respecto a solicitude de expedientes, ten que ser sempre pedilo por sede electrónica ou por rexistro. Por correo electrónico non é un medio válido para solicitar a vista de expedientes. Creo que xa os comunicamos que tiñades que solicitalo por sede electrónica. Eu non tiven resposta de ningún tipo, nin afirmativa, nin respostándome iso que me di agora. Ben, e outra cousa que me faltou por engadir aquí é que non se nos remitiu a orde do día. Iso mándase polo notifica.gal, sí, pero poden tamén axuntalo ao expediente do pleno de hoxe, non? Ten agora a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Sí, boas tardes.
Respecto das erratas que falaba Iván na súa intervención, hoxe pola mañán estivemos revisando en secretaría coa persoa encargada da redacción da acta e xa se foron corrixindo prácticamente a maioría desas actas que Iván apuntou. Non se mandou unha acta nova pois por estar xa no día do pleno. Eu creo que non quero entrar en polémica por isto, pero creo que debedes revisar o voso correo ou a carpeta de spam, porque eu acabo de comprobar e a min si me chegou o día 6 de maio un correo que pon sigen avisos no que me chegan 2 PDFs adxuntos, un pon acta da sesión e outro xustificante da acta, e os dous documentos son a acta da sesión anterior. Da mesma maneira, constame que desde Secretaría, ou, bueno, desde os servicios de Secretaría, se che contestou a túa petición deses 12 expedientes, pois dicíndoche que o solicitaras a través da sede electrónica, pois tamén pídoche, sin ánimo de entrar en polémica, digo, ou repito, que revises ben as carpetas de spam ou correo non deseado da túa conta de correo, porque por algún sitio teñen que estar eses correos. Vamos, non vexo lógico que a uns nos cheguen e a outros non. En todo caso, como dixo o secretario, falaremos coa Diputación a ver se hai algún problema con determinadas contas de correo, que tamén pode ser. Por a nosa parte, pois tamén vamos a votar a aprobación da acta da sesión anterior. Procederemos a correxir todas esas erratas, todas esas cousas que se poderon coller ou tomar mal para redactar esta acta. Entón, no momento en que sea definitiva, se vos remitirá o que é a acta definitiva con todas as correccións feitas. Entón, procedemos á votación deste punto. Votos a favor de aprobar a acta da sesión anterior? Son todos a favor, entón non hai abstencións nin hai votos en contra. Pasamos ao punto número 2. Plan de mobilidade urbana sostible, PMUS do Concello de Boqueixón. Aprobación inicial. No artigo 20, o sea, vou pasar de ler todos os antecedentes, porque seguro que xa botases vos todos unha ollada. Vou ir directamente a cláusula 4, ao apartado 4. Nos últimos anos vense incorporando no funcionamento das administracións públicas unha serie de instrumentos de planificación como mecanismo para garantir o cumprimento dos principios de eficacia e eficiencia recollidos no artigo 103 da Constitución. Neste sentido, debese ter en conta que os ditos plans son configurados como instrumentos pragmáticos, isto é, actos administrativos. Se ben nin a Lei 2/2011 nin a normativa que o desenvolve establecen normas específicas de atribución de competencias para aprobar os PMUs. Do mesmo xeito, a Lei 7/1985, reguladora das bases do réxime local, tampouco contén previsións específicas de atribución de competencias ao Pleno, Xunta do Goberno local ou Alcaldía para a aprobación de instrumentos de planificación con carácter xeral. En consecuencia, compre valorar neste caso resulta de aplicación a cláusula de atribución residual de competencias á alcaldía ou se pola contra dado o carácter deste texto a aprobarse debe considerar que a competencia corresponde ao pleno. Debe terse en conta que se ben estamos ante un instrumento de carácter pragmático ou programático que inclúe previsións de actuacións municipais ao longo prazo e que, por conseguinte, comprometerá a actuación toda a corporación municipal no que a subvencións en materia de mobilidade se refire, de xeito que se pode considerar máis un documento de organización daquela que un plan ou programa puntual. Desta forma, parece máis razoable considerar a competencia do Pleno para a súa aprobación fronte á aplicación da cláusula residual de competencia prevista no artigo 21. O procedimento formal para a aprobación do Plan de Mobilidade Urbana Sostible só se establece no artigo 10 ou 101.5 da Lei 2/2011 do 4 de marzo de Economía Sostible.
ao establecer a existencia de garantía de participación pública, segundo o previsto na Lei 27/2006 do 12 de xullo, que regula os dereitos de acceso á información, de participación pública e de acceso á xustiza en materia de medio ambiente. A normativa estatal non establece ningún procedimento específico para a aprobación destes plans, polo que se entende que será de aplicación por asimilación o procedimento establecido para as ordenanzas xerais do artigo 49 da Lei de Réximen de Bases de Réximen Local. É dicir, unha aprobación inicial, un artigo de información pública e audiencia aos interesados por un prazo mínimo de 30 días. Resolución que todas as reclamacións e sugerencias presentadas e aprobación definitiva polo Pleno. Todo iso de acordo ao previsto nos artigos 22 e 49 da ditada lei. Proposta de acordo. Aprobar inicialmente o Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Boqueixón redactado pola Mercantil Eptisa Servicios de Ingeniería S.L. Segundo, iniciar un período de exposición pública do expediente e publicar nota boleiro de editos da Casa do Concello e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un prazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinalo e examinar as reclamacións e aportacións que estiven oportunas. Terceiro, elevar a definitivo o acordo que inicialmente se adopta se non se presentan reclamacións ou alegacións a dita aprobación inicial. Ben, acompañouse con toda a documentación o presuposto enviado ou solicitado á empresa Eptisa para a elaboración deste plan de mobilidade urbana sostible. Contactouse con esta empresa porque vimos que isto elaborou distintos plans municipais de ordenación urbana ou de mobilidade urbana en distintos concellos estánse aplicando, digamos, ben, saliron, según os informes destes concellos, moi contentos do seu traballo, entón, por eso se encargou a esta empresa a elaboración deste plan de mobilidade urbana. Estuvo creo que un plazo bastante importante de tempo na página web un enlace para que a xente pudese aportar información acerca do seu movimento no Concello, hacia onde, como, cando, todo isto para poder elaborar, digamos, contrastar cales son as medidas máis eficientes a adoptar para este plan de mobilidade. Entón, creo que se cubriron todos os pasos que se tiñen que dar. Entón, agora realmente o que se trata é, temos unha proposta encima da mesa dun plan de mobilidade urbana, vamos a tratar de aprobalo e de adoptar e modificalo naquelas cousas que neste prazo de un mes se poidan incorporar por parte de veciños, por parte dos distintos grupos de goberno, os veciños e propiamente o Grupo Popular, por achegas digamos, de outra xente que queira facilitar e dar a súa opinión sobre este plan. Entón, paso a palabra ao portavoz de veciños. Ben, quero deixar claro unha cousa sobre o punto previo que me está dicindo Ángela, que sí que lle chegan, bueno, a ela neste caso a acta, entonces debe haber algún problema co meu correo electrónico ou algo que eu estaba vendo agora e non o teño. Entón, pido disculpas nese senso. Vale. Ben, con respecto a este plan, ao plan de mobilidade urbana sostible do Concello de Boqueixón, que é o punto 2, primeiro de todo habría que facer un resumo deste, non? Este plan pódese dicir que é o que levamos dito nós dentro do 2015 ata o día de hoxe. É dicir, todas as deficiencias que esta empresa, este técnico, detectou digamos, no ámbito do noso concello, foi algo que fomos dicindo nós en todos estos plenos dende o 2015 e xa previamente supoño que o resto de forzas da corporación do noso concello. Evidentemente, cando se pide un plan é porque hai que cambiar cousas, pero é que estas propostas que trae este plan realmente xa as levamos feito nós, por lo tanto,
isto, máis que chamarlle un plan de mobilidade urbana sostible, poderíamos dicirlle, sin ánimo de ofender a naide, que podría ser un plan feito por veciños, e non un plan feito por técnicos, non por menospreciar, senón porque o que din eles levámoslo dito nos en todos estes anos. Ben, imos por partes. Vamos a definir que é un plan de mobilidade urbana sostible. No propio plan defínese este como un conxunto de actuacións que teñen por obxectivo a implantación de formas de desplazamentos sustentables. E cales son? Pois son camiñar, bicicleta e transporte público. Polo tanto, é o fomento destes medios que fagan compatibles o crecemento coa cohesión social e a defensa do noso medio, garantindo, polo tanto, unha mellor calidade de vida para todos e para todas. Ben, que problemática, que análise fai este plan? Tras a definición deste, a problemática que ven basease fundamentalmente en 3 ou 4 cousas que levamos dito nos constantemente, quizáis con términos menos técnicos, porque non o somos, pero sí, non? A inexistencia dun transporte público de calidade, a inexistencia de sendas ciclistas e a mobilidade, digamos, os itinerarios peonís que están en situación precaria. Todo iso asociado a certas cousas. Despois aquí, nos obxectivos, fálase no propio plan de que foron definidos co acordo da corporación, que eu saiba co acordo da corporación non, supoño que será co acordo da Xunta de Goberno. Tamén falan do plan xeral de ordenación municipal como un fito importante, que se aprobe porque é imprescindible para o desenvolvemento urbanístico do Concello, que vai ligado a todo isto. Falan de como se aprobou definitivamente no ano 2015, se anulou no ano 2020 e, polo tanto, agora estamos coas normas subsidiarias do 96. Pero para este técnico, para o técnico que o suscribe, ter un novo plan é de gran importancia. Tamén fala que o cambio ten que basearse en aspectos claros, é dicir, en unhas decisións claras. Fala un pouquiño de que é Boqueixón, que é un concello da comarca de Compostela, que é un concello cunha densidade de poboación baixa, 57 habitantes por quilómetro cadrado, é un dos concellos, tras Val do Dubra, que con menor poboación, a pesares de estar a 10 kilómetros de Compostela. Fala de que posúe 14 parroquias, 105 entidades, fala de todas e cada unha delas, fala evidentemente da Vía da Prata, que pasa polo noso concello, fala da clasificación do solo e fala dos viais. Viais importantes que cruzan, que pasan polo noso concello, como son a AC 960, a AC 261, a AC 240, a Nacional 525, a DP 1201 e a DP 1202. E despois fala dos viais municipais. E di literalmente moitos dos cales non están pavimentados ou en condicións adecuadas para unha circulación segura e fluida. É dicir, despois de adicar pos tras pos a viais, a arranxo destes, un plan disto dos viais nos cales se invirte constantemente en asfaltada, fundamentalmente. Fala de que os quilómetros de viais no noso concello son de 398,78, destes 9 de cada 10 son de titularidade municipal, polo tanto, quilómetros de titularidade municipal son 366,61, e fala do bo estado de viais de titularidade estatal, autonómica e provincial, aínda que di que nos municipais hai máis variabilidade.
Isto polo que respecta a este tema. No que respecta aos itinerarios peonís. Ben, neste punto fala da presencia de obstáculos do mobiliario urbano e fai referencia específica aos maceteiros. Maceteiros nas beirarrúas, luminarias, árbores, e pon fotos da beirarrúa do Forte, pon exemplo desa zona. Despois pon, fai referencia a isto como que posibilita ou que fai que se obstaculice o tránsito e entorpece a accesibilidade. Tamén fala da falta de continuidade nos itinerarios e o ancho escaso, e saca outra foto das beirarrúas no termo municipal, pero dentro do Forte. E despois fala dos pasos de peóns sen rebaixe nos seus bordos, e pon xa unha foto das proximidades do paso que hai xunto ao cruceiro que está na entrada do campo da feira de Lestero. E despois inclusive fala da falta de accesibilidade peonil ás marquesiñas existentes, que ese é outro punto do que fala, do que falarei tamén eu con posterioridade. Ben, di que a conectividade peonil, fala disto, a través das infraestructuras para o tránsito presentan unha infraestructura escasa para a circulación dos peóns, por mor dunha presenza do que dixen antes, problemas de continuidade, accesibilidade, sección insuficiente, é dicir, que son pouco anchas, e mesmo de seguridade nalgúns puntos. Tamén di que non consta un inventario de beirarrúas no concello, é dicir, fanse, pero non se deixan por escrito. En canto á rede ciclista, non hai carrís de uso exclusivo. Fala de dúas zonas que discorren polo concello, pero por estradas convencionais, compartindo calzada co tráfico, en moitos tramos sin beira vía, o cal fai que, a pesar de estaren sinalizadas, sexan, teñan os seus problemas de seguridade. Entón, fala de que hai que crear os itinerarios. E fala despois no plan que pretenden, de 20 e pico. Fala tamén do polígono industrial, entre aspas, fala dos centros educativos e fala de algo moi interesante que son das viaxes que se fan. Fanse 9.000 viaxes diarias, 1.131 dentro do municipio e 8.511 entre o noso concello e outros, fora. Fundamentalmente dice que se fan en coche e seguidas de transporte público, pero a unha distancia abismal. O motivo principal destas viaxes, tanto internas como externas, non é o tema lúdico, é o tema de traballo e o tema médico. As principais relacións de mobilidade son do noso concello con Santiago e con Vedra e dentro do noso concello. Fala de moitas outras cousas, das paradas existentes, das liñas existentes, e fala de que se produce unha especial concentración de paradas nas zonas centro, sur e leste do termo, que son as zonas evidentemente máis poboadas nas parroquias en concreto de Sergude, Lestedo, Oural, Codeso e Lamas. E, sen embargo, nas zonas que están menos, a Granxa, Vigo, Gastrar, teñen menos. E aí é onde hai menos transporte público. Por tanto, a proposta que fan eles é que se dote esa zona dun transporte público, que foi a proposta que lles formulamos nós de dotar un transporte quizáis compartido entre Boqueixón e Vedra para alcanzar a parte norte do concello, que son esas zonas, non? A parte norte máis centro, é dicir, a Granxa, Vigo, Gastrar, que son as zonas donde menos conectividade hai. E fala, o outro punto do que lles dicía antes, é o estado actual das paradas en marquesiñas. Analizando os gráficos, vese que máis da metade non teñen marquesiña. E isto dirán vostedes,
que importa? Bueno, pois é un dato importante, porque se non hai marquesiñas, sobre todo en inverno, pois a xente non usa o transporte público. E algunhas, ou bastantes, das que dispoñen dela están nun estado deficiente. Iso dio o propio plan, polo que é necesario reparalas ou colocar novas. Este é un dos principais factores de disuasión do transporte público. Isto é o que especifica este plan. Eu creo que moi poucas das paradas contan coa información correspondente dos servizos de transporte público existentes. E vostedes poden dicirme, ou poden dicirnos, están na páxina da Xunta e hai apps, sí, bueno, pero hai xente que non ten esa capacidade e que non ten, digamos, eses medios, non? Para entrar en internet, na páxina web, etc. Ademais, tendo os sinalizadores, pois só con que se poñan que rutas hai, por onde están, por onde pasan, pois queda claro, non? Ben, en principio, iso sería polo que respecta ao propio plan. Fala de que foi unha enquisa, foi feita unha enquisa na que se obtivo 56 respostas, e a gran parte dos veciños e veciñas queixanse diso, do transporte público, da escasa frecuencia, da escasa, digamos, liñas, e de que non hai beiravías en bo estado en moitas zonas nas que as hai. É dicir, que os itinerarios peonís son mellorables moito, e a rede ciclista é nula, e, polo tanto, os aparcadoiros son nulos. É dicir, que non os hai, vamos. E, basicamente, iso é como resumo, por enriba, porque tiña moito máis, pero como resumo básico deste plan, este plan que nos aportan, que imos a votar afirmativamente, porque realmente é un plan que nós xa levamos falado, non tan técnicamente, pero sí que levamos dito en todos, ou en moitos, dos plenos que se levan feito dende o ano 2015 ata hoxe. Gracias, Iván. Ten a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Moi ben. Pois como se recolle na proposta, este é un documento programático, un documento de programación da planificación das actuacións do Concello no ámbito da mobilidade, transporte metropolitano, sendas, viais, rutas ciclistas, etc. Evidentemente, se fai un plan de mobilidade urbana sostible como un PEMUS como este, é para facer un análisis da situación actual e definir unhas líneas estratégicas ou unhas líneas de programación tal como di o nome do documento que vamos a aprobar. Si todo estuvese perfecto, non necesitaríamos este plan, nin necesitaríamos ter unha xustificación para acometer actuacións no futuro, que é un pouco o obxectivo deste plan. Polo tanto, desde o Grupo de Goberno, e tendo en conta que vai a estar a exposición pública, vamos a votar a favor deste documento. Só quería facer unha puntualización, quero que se me entenda. Vexo un pouco presuntuosa a intervención de Iván cando di que prácticamente, ou se eu non entendín mal, que todo o que está neste PEMUS xa o levan dito vostedes, que desde o ano 2015, fai 7 anos, isto xa o sabían vostedes. Pois foi unha pena que non o plasmaran nun papel, porque lle houberan aforrado 12.500 euros ao Concello, que foi o que costou este documento. Entonces, pois, quero que se me entenda ben o que quero dicir. Evidentemente hai que redactalo de forma técnica, pero precisamente para eso fixemos a contratación, para eso se fixo a análise previa, para eso se definen unhas líneas estratégicas, para eso se vai a aprobar e para eso se vai a poñer a exposición pública. Nada máis. Ben, podo dicir algo? Algo máis, vamos. Algo máis, sí. Sí, solo é un pouquiño máis. Ben, non é nada presuntuoso pola miña parte, se quedou presuntuoso,
nada máis da realidade, pero levámoslo dicindo constantemente. É dicir, o transporte público é esencial, presentamos mocións sobre este tema, pero parece que é máis efectivo que exista un plan por escrito. Claro, evidentemente que é máis efectivo que exista un plan por escrito con un técnico. Pero claro, quen ten que facer ese plan non é a oposición, porque a oposición non ten medios para iso. Terá que ser o equipo de goberno o que faga ese plan, ou ben aceptar as mocións que lles presentamos nós, que as rexeitar. Entón, realmente o que levamos dito está nas actas, é dicir, levamos falado sempre transporte público. Vostedes dicían, se non recordo mal, que o transporte público, que as liñas eran suficientes, Lázara, Mosquera, transporte interurbano, etc., que chegaban ben, que iban moi pouca xente en cada unha desas liñas, que eran suficientes, que non facía falta, e votaron en contra. Entón, digamos, nós propostas fixemos, é dicir, sobre o transporte público. Fixemos propostas sobre, por exemplo, unha senda peonil que me acorde agora que está neste plan, despois esta é outra, son a curto, a medio e a longo prazo, é dicir, son as de longo prazo a 10 anos vista. Iso é outra, non? A curto prazo son en 2 anos, a medio son en 5 e a longo prazo son en 10, non? Entonces, levamoslle proposto moitas veces, non? É dicir, as pistas que se arranxen, facer beirarrúas ou sendas que permitan aumentar a amplitude destas. Bueno, pois, moitas delas agora lévanse como sendas. Iso non pode dicir que non llo dixemos algunha vez. Claro, nós non somos técnicos para redactar, nin temos servizos técnicos, nin temos a capacidade técnica, nin os coñecementos suficientes para facer un informe técnico deste tipo, non? Pero propostas neste senso sí que se fixeron, tanto en beirarrúas ou itinerarios peonís, por exemplo, xunto á Casa da Cultura de Campo Rapado. Dixémoslle varias veces, facer beirarrúas aí. Bueno, pois agora pretenden facer unha senda. Entonces, algo de lógica, non lle digo que teñamos o 100% de razón, pero unha parte sí, porque o 100% ninguén o ten. Entón, unha parte importante sí, isto está claro que con temas técnicos, pois evidentemente nós non competimos niso, porque non somos técnicos, pero propostas neste senso están feitas. As mesmas exactas? Non, claro. Nós non temos unha empresa, nin temos cartos suficientes para invertir 12.000 euros en que se faga este plan. Que é un plan bo? Claro que é un plan bo. É un plan bo para que se cambien as cousas, pero que as cousas puderonse facer así dende un principio xa. Bueno, Iván, o grupo de goberno daqui do Concello de Boqueixón do Grupo Popular tampouco non ten diñeiro para facer este plan. Este plan vai no Concello de Boqueixón, non fai nin Manolo Fernández, nin José Manuel de Iglesias, nin nadie, fai no o Concello de Boqueixón. Evidentemente, vamos... Solicito o equipo de goberno. Exactamente, pero vamos a tratar de fazer un documento que posiblemente sea preceptivo para poder optar a determinadas axudas. Por exemplo, este plan, se nos aproban a subvención que temos solicitada, sería financiado con esos fondos. Posiblemente no momento en que teñamos as sortes, ojalá que sea así, de que nos den a subvención, despois o problema vamos a ter por onde facemos as sendas, porque ti conoces como a min os veciños de Boqueixón, o terreno que hai nas cunetas prácticamente non chega para facer unha senda. Habría que tratar de conseguir máis terreno, e a xente quere as sendas, pero que vayan para o outro lado, non por o seu lado. Entonces, depois vamos a ter ese problema, pero ojalá teñamos ese problema de ter que pedir aos veciños que nos deixen terreno para facer estas sendas.
sempre se tratou, nós sempre creo que tratamos de facer o mellor para que todo o mundo teña opción de tanto de andar, que é o que se recomenda, como de poder viaxar en un transporte público. Para mí, ojalá podese poñer un autobús para cada persona, pero sabes que os recursos públicos son os que son. Non se pode poñer unha línea de autobús cada media hora ou cada hora por todas as parroquias do Concello, porque eso sería tirar o diñeiro público cando realmente sabes que non vai haber esa demanda. Hai que tamén facer as cousas con un poquinho de idea. Cando hai transporte escolar, a liña de transporte a Santiago vai por esas parroquias que distí que non teñen transporte. Vai e volve. Rebordaos, Gastrar, Loureda, Vigo, o autobús pasa por aí, o autobús que vai a Santiago pasa por aí para recoller os rapaces que van ao Colexio Santiago. Entonces, que digamos que non hai un autobús a cada hora por eso, evidentemente non é un autobús que pode ir por todas as parroquias a esas horas. Os que temos a sorte de posiblemente estar cerca da carretera da Xunta, evidentemente temos a sorte de que nuns tramos pasa tanto Mosquera como os Rías Baixas como Lázara, e noutros Monsergude pasa de Roudiño Pequeno para lá pasan solamente Lázara, para aquí pasan as dúas, a Mosquera máis Lázara, aquí en Campo Rapado pois pasa Lázara, a ponte pasa Lázara, non é, o sea, aquí temos máis sorte que outros veciños de ter máis línea de transporte e quizás un poquinho máis de horarios. No outro lado non é difícil, aparte tamén hai moita menos poboación. Entonces, solo dúas cousas. Por que Boqueizón, estando a 10 minutos de Santiago, non medra, tanto como outros, e por que a xente se queixa do transporte público? Porque que entonces non ten lógica. É dicir, se o transporte público fose perfecto, o plan reivindica que se mellore o transporte público, a xente pide que se mellore o transporte público, entre outras cousas, e Boqueixón non medra como outros concellos. Véxase Teo, que ten un transporte público interno. Ten outro presuposto. Mira unha cousa, Lestedo non está medrando. Por que non medra máis Lestedo? Porque a xente que ten o terreno para que pode edificar non se saca ao mercado. Entón, se non se construye, non vai aumentar máis Lestedo. Sergude pasa o mismo problema. Quen ten o terreno non o quere, non o pon, digamos, en movimento para poder que viña xente construir e que se poida habitar. Vas á zona de Ledesma, cantas casas hai deshabitadas? Póñense en alquiler? Non é porque non haxa transporte. O problema é que o que ten as propiedades non as pon aquí. A xente de Teo. Como? A xente de Boqueixón, os veciños e veciñas de Boqueixón son distintos aos de Teo, de Vedra, de Touro. Posiblemente que sí. Ou somos todos iguales. Non. Eu te entendo, digoche a ti que te vas ao Lestedo e hai algún piso que este baldeiro. Pregunta si, vai a inmobiliaria, pregunta conforme haxa un piso que quede vacío, canta xente están esperando para que poida alquilaro. Entón, el Lestedo non é, digamos, non ten un transporte público, digamos, de maravilla, como ninguna parte do Concello. Entón, tampouco iso non é a excusa de que a xente non... Realmente temos o problema é que non temos tamén suficientes vivendas para que es Boqueixón medre. Está fallendo moita xente, nenos temos poucos, cada vez posiblemente sean menos, e temos moitas vivendas vacías que non se poñen, que non se alquilan ni se fai nada con elas. Pero entonces para iso está o Plan Xeral de Ordenación Municipal, non? Sí. É dicir, se se aproba canto antes, pois hai que pensar en todo iso. De aí que este propio plan de mobilidade diga que é de gran importancia que se aprobe. Entón, todas as cousas, toda é unha cadea. Se tuvese un evento Pexón aprobado, pois habría que adaptalo un pouquiño, o PEMUS teria que recoller, adaptarse ao Pexón en moitas cousas. Agora está o Pexón digamos, en elaboración ou está o avance xa bastante, está a punto de ser aprobado ese avance por parte da Xunta. Entón, o que vamos a tratar de fazer é que ter o PEMUS aprobado para incorporar este PEMUS
o Pexón, que o Pexón se vai, o sea, que o Pexón adapte a maior parte das recomendacións que se poñen neste. Primeiro, por eso temos que tratar de aprobalo con maior calidade como proxecto para que se poida, digamos, sea factible de levar adiante e que sirva para o que se pretende, que se mellora a mobilidade urbana daqui no Concello. Bueno, pues a ver se pode ser. Moi ben, pues procedemos á votación da aprobación provisional deste plan de mobilidade urbana e sostible do Concello de Boqueixón. Votos a favor? Bueno, apróbase por unanimidade dos presentes. Podo facer unha puntualización? Sí. Mira, Iván, con respecto ao que falabas do Pexón, eu quería recordar que o desenvolvemento urbanístico dos concellos está condicionado, lóxicamente, polo seu Pexón, pero eu recordo, e algúns dos que están aquí neste salón de plenos recordarán como a min, que a Boqueixón foi anulado un plan xeral de ordenación municipal, non o 2015, senón 10 anos atrás, por ser demasiado ambicioso na edificación. É dicir, o Concello tampouco pode decir vamos a pasar de 5.000 a 25.000 habitantes como pasou Ames, quero decir a día de hoxe, ou como pasou Teo a 18.000 habitantes ou a 30.000. Temos que saber un pouco tamén que modelo de Concello queremos, ou se queremos que Sergude ou Lestedo se convirtan nun Bertamiráns ou nun Cacheiras ou nun Milladoiro tamén. É dicir, medrar está ben, pero tampouco é algo absolutamente imprescindible. Se temos boas comunicacións e bons servicios e boas infraestructuras, non fai falta que sexamos 30.000. Ao mellor con ser un pouco máis de 5.000, pois cheganos ben. Nada máis. Bueno, pasamos entonces ao punto número 3, que é a ordenanza reguladora do funcionamento do programa de maiores, prevención da dependencia do Concello de Boqueixón. Por parte de María José Pereira Lareu, educadora familiar do Departamento de Servicios Sociais, informa da necesidade da elaboración e posterior aprobación en sesión plenaria do regulamento de funcionamento do programa de prevención da dependencia. Este programa nace en outubro de 2010 debido á demanda dos familiares de maiores con limitacións de mobilidade cognitivas e ou en risco de aillamento social. Persoas moi motivadas para participar en actividades e pertencer a un grupo de iguais. O obxectivo do programa é a ralentización do seu deterioro cognitivo, físico e emocional, mellorando así a calidade de vida das persoas participantes. É preciso establecer e aprobar as normas de funcionamento do programa de maiores, prevención da dependencia, co fin de regular o acceso a través de solicitude, os horarios ao programa, as actividades características, dereitos e deberes, réxime económico das persoas participantes. A ordenanza reguladora do programa de prevención de dependencias constaría dos seguintes puntos. Artigo número 1, obxecto. O presente regulamento ten por obxecto restablecer as normas de funcionamento do programa de maiores prevención de dependencia do Concello de Boqueixón. Artigo 2, natureza e finalidade. Ese programa configúrase como un recurso especializado do Departamento de Servicios Sociais do Concello de Boqueixón, nado no ano 2010, xurde como unha demanda de varias familias de maiores con limitacións de mobilidade cognitivas e ou en risco de aillamento social. A finalidade do programa é manter o nivel de autonomía físico-funcional e cognitiva necesarios para que as persoas maiores máis vulnerables permanezan nos seus domicilios o maior tempo posible, ofrecéndole un recurso de apoio para participar na sociedade. Os principios que orientan o noso traballo son atención personalizada, a proximidade das nosas actividades ás persoas maiores e a flexibilidade na proposta de accións que se axusten aos intereses e necesidades dos mesmos ou das mesmas. Ofrecemos unha serie de actividades psicosociais que inciden na melloría de aspectos cognitivos, físico-funcionais, lúdicos e relacionais. Dispoñemos dun servicio de transporte para o desplazamento ao local sociocultural de Vigo daquelas persoas que non dispoñen dun desplazamento autónomo ou non carecen doutras alternativas para acudir ao programa. En calquera caso, o acceso a estes servicios estará en función das prazas disponibles, 15 participantes.
O obxectivo deste programa é previr situacións de dependencia a través de diferentes actividades de carácter socioconectivo, así como motricidade fina e grosa, autoestima, memoria, reminiscencia, cultura, etc., dirixidas a mellorar e ou manter a autonomía das persoas maiores para que poidan envellecer na casa coa maior calidade de vida posible. O número de rexistro como entidade prestadora de servicios do Concello de Boqueixón é o E402 dos usuarios. Artigo 3. Requisitos dos usuarios ou usuarias. O programa diríxese a un perfil específico de persoas maiores que podemos identificar como maiores de risco, porque reúnen unha serie de circunstancias que poden determinar unha rápida evolución a situacións de dependencia, como, por exemplo, persoas maiores que viven solas, con un deterioro incipiente a nivel físico e cognitivo que comeza a limitar a súa autonomía, con escasos apoios sociofamiliares, illamento social, etc. Requisitos de acceso: ter 60 ou máis anos, ter o recoñecemento do grau de dependencia, diagnósticos tipo Alzheimer, demencia, deterioro cognitivo. Outras causas que justifican a necesidade de acceso a recursos alternativos adecuados á súa situación social ou de saúde e valoradas de xeito favorable polas técnicas de servicios sociais. Para a dita valoración realizarase unha visita ao domicilio da persoa solicitante. Poderán participar no programa persoas empadroadas no Concello de Boqueixón ou de calquera outro concello. Neste último caso, previa constatación de asistencia de disponibilidade de prazas libres no programa. Solicitudes. As solicitudes presentaránse no Concello a través dun rexistro ou da sede electrónica. O modelo de solicitude poderase facilitar no Departamento de Servicios Sociais ou a través da sede. Artigo 4. Perda da condición de usuario. A condición de usuario no centro perderase por algunha das seguintes causas. Polo incumprimento reiterado das normas de funcionamento do centro, por non observar unha conduta inspirada no mutuo respeto, tolerancia e colaboración encaminada a facilitar unha mellor convivencia, por limitacións de saúde tanto físicas como psíquicas que lle impidan participar no desenvolvemento da actividade, por non aboar a cota establecida durante 2 meses consecutivos ou 3 alternos. Dereitos e deberes. Artigo 5. Dereitos dos usuarios. Os usuarios do programa Prevención da Dependencia gozarán dos seguintes dereitos: a acceder ao centro sen discriminación alguna por razón de sexo, raza, religión, ideoloxía ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. A consideración no trato, debida á dignidade da persoa, tanto por parte do persoal do centro como por parte das demais usuarios ou usuarias. O sixilo profesional, a manter relacións interpersoais, a unha atención individualizada acorde coas súas necesidades específicas, a intimidade personal en función das condicións estruturais do centro e servizos, a deixar de utilizar os servicios ou o centro por vontade propia, a participar nas actividades e ou programas que se organicen. Artigo 6. Deberes dos ou das usuarios, as usuarias. Os usuarios do programa Prevención da Dependencia terán os seguintes deberes: cumprir as normas básicas da actividade, presentar unha conduta inspirada no mutuo respeto, tolerancia e colaboración encaminada a facilitar unha mellor convivencia, respetar o funcionamento do centro así como non entorpecer a actividade regular e normal do mesmo, cumprir os horarios establecidos no centro, utilizar adecuadamente as instalacións do centro, avisar na medida do posible coa antelación das faltas de asistencia. Capítulo 5. Faltas e sancións. Artigo 4. Os usuarios do centro serán os responsables dos danos e prejuicios que por acción causen nas súas instalacións. A tales efectos as faltas clasificaránse en leve, graves e moi graves. As faltas serán de carácter leve, a simple falta de respeto, manifestada incorrección de trato, actitudes ou palabras desconsideradas ou inconvenientes de cara a outro usuario ou persoal adscrito ao servicio. A alteración das normas de convivencia creando situacións de malestar ou incomodidade aos ou ás usuarios e usuarias. Será incumprimento de carácter grave entorpecer intencionada e habitualmente as actividades a realizar no centro, o maltrato de palabra cara aos ou outros usuarios e ou persoal do centro, a sustracción de obxetos que formen parte do mobiliario e material do centro a disposición dos usuarios, a reiteración de 3 ou máis faltas leves. Será incumprimentos de carácter moi grave a agresión física ou malos tratos de cara aos outros usuarios do centro ou persoa que traballe no mesmo, a reiteración de 3 ou máis faltas graves. Sancións: por faltas leves, amonestación verbal; por faltas graves, amonestación por escrito dos servicios municipais
A retiración de 3 ou máis faltas graves dará lugar á expulsión do programa. Por faltas moi graves, expulsión do programa. Funcionamento do programa. Horario e lugar de actividade. A actividade irá dende mediados de setembro ao mes de xuño inclusive. O horario das actividades será de 4 da tarde a 8 da tarde, os martes e os xoves. As actividades levaránse a cabo no local sociocultural da parroquia de Vigo. Actividades e servicios. Entrenamento colectivo a través dos materiais de simulación dos que dispón o programa. Xeronto Gimnasia. Realízanse 2 sesións semanais de 20 minutos de duración cada unha. Debates de temas de actualidade. Sesións de psicomotricidade fina, manualidades. Obradoiro de memoria. Entrenamento de capacidades expresivas. Entrenamento, estimulación e rehabilitación cognitiva. Musicoterapia. Obradoiro de autoestima. Charla, coloquio de algún profesional da área sanitaria ou calquera de interese. Excursións e outros. A relación de actividades poderán variarse en función da demanda e ou das necesidades observadas por parte dos usuarios. A media tarde proporcionarse aos participantes un tentempié saudable. Artigo 11. O persoal. A educadora familiar é a encargada tanto da coordinación como do desenvolvemento das actividades. Contarase con servicio de taxi e furgoneta para realizar o traslado dos maiores dende as súas vivendas ata o local sociocultural e viceversa. As actividades e tarefas precisas para o desenvolvemento dos programas serán sempre prestadas por personal cualificado, educadora social, terapeuta ocupacional e poderá contar coa colaboración do voluntariado para o desenvolvemento de tarefas complementarias sen que en ningún caso exima o persoal da súa función. Tamén poderán participar neste programa estudantes do ámbito social en prácticas. Réxime económica. Os usuarios terán dereito ao uso e disfrute dos espacios comuns, así como a participación nas actividades que se organicen. Disponse dun servicio de taxi que poderán usar as persoas participantes empadroadas no Concello de Boqueixón sempre cando as súas limitacións de mobilidade lle permitan acceder ao vehículo. Os gastos do programa serán afrontados tanto polos participantes como polo Concello. As persoas participantes que usen o servicio de taxi aboarán 25 euros ao mes. As que non usen este servicio aboarán 25 euros por trimestre. Buzón de suxestións. O local onde se realizan as actividades contará con buzón de suxestións para que todos os usuarios poidan opinar e presentar indicacións para mellorar o funcionamento do centro sempre que redunde no beneficio de todos. Reclamacións. Calquera persoa usuaria do programa poderá presentar unha reclamación dirixida ao alcalde no rexistro do Concello ou a través da sede electrónica. Póliza de responsabilidade civil. A actividade disporá dunha póliza de responsabilidade civil contratada polo Concello de Boqueixón que garante a cobertura dos usuarios aos posibles danos. Entón, este sería, digamos, a ordenanza que se traia a aprobar aquí a este pleno. Doy a palabra ao portavoz de veciños. Ben, con respecto a este terceiro punto, como se di, este programa nace en outubro do 2010. Dende 2010 a 2022, 12 anos. 12 anos, polo que me dixeron que funcionaba moi ben, pero sen regulamento. Polo tanto, está ben que exista, digamos, unhas bases, non? Ben, con respecto a estas bases, hai algúns erros ortográficos e de correccións. No artigo 2, no parágrafo 4, dice: dispoñemos dun servizo de transporte para o desplazamento ao local sociocultural de Vigo de aquelas persoas que non dispoñen dun desplazamento autónomo ou non carecen, sería ou carecen, sen ese non. Entendo que o número máximo de participantes son 15, non? Agora mesmo, sí. Agora Agora mesmo, sí. O sea, foi o máximo que houbo, porque tamén hasta este momento tampouco nunca se chegou a ese tope de 15. É dicir, que non pode haber máis, digamos, é o tope máximo. Até o de agora, nestes 12 anos, nunca se chegou a haber 15 usuarios porque non había suficiente demanda de máis plazas. É dicir, que nunca houbo lista de espera. Exactamente, sí. Vale.
Ben, despois, no artigo 8, serán incumprimentos de carácter grave a sustracción, falta unha S aí, subtracción, e despois no capítulo 5 do funcionamento do programa repítese o artigo 9 que xa estaba previamente, entonces sería a partir de aí os artigos están mal, son 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, é dicir, que realmente non hai 15, senón que hai 16. Ben, con respecto ao artigo 13, que realmente poñen que o 12, pero sería 13, non? Con respecto a ese artigo temos algunhas dúbidas que nos gustaría que se nos aclare, non? E dice no parágrafo 2 disponse dun servizo de taxi que poderán usar as persoas participantes empadroadas no Concello sempre cando as súas limitacións de mobilidade lle permitan acceder ao vehículo. É dicir, non hai un taxi adaptado, entendo, entonces. Ahora mismo o taxi que se está utilizando para eso sí que é un taxi adaptado. Pero ao mellor pode haber algunha persona que ainda así non se sea capaz de usalo, non sei por que razón María incorporou esta redacción, non habrá que non che podo dicir porque non sei por que razón puxo eso. As súas limitacións de movilidade lle permiten acceder ao vehículo. Normalmente un taxi adaptado prácticamente pode acceder a todo o mundo. Claro. Eu sempre estaría ben que se poña aí que é un taxi adaptado. Sí, non é un taxi adaptado. Que realmente ademais é un programa deste tipo, sabes? Despois, no parágrafo 3 di os gastos do programa serán afrontados tanto polos participantes no tema do transporte como polo Concello. As persoas participantes que usen o servizo de taxi aboarán, é dicir, aí sobra unha N, 25 euros mes. E as que non a usen, este servizo aboarán tamén sen N 25 euros. Non? Entón, a nosa dúbida é se esos 25 euros non van en función da renda, é dicir, da capacidade. É dicir, todo o mundo tería que aboar eses 25 euros independentemente da renda que teñan e da capacidade que teñan. Pois, en principio, a idea é que si, son 25 euros ao trimestre, tampouco non é, digamos, a morte de nadie, entendo eu. Son 25 euros mes. Non, a ver, os que vayan ao taxi, si, os que vayan por seus medios, serían 25 euros ao trimestre. E os que vayan en taxi non hai posibilidades de que digamos, se reduza un pouco máis en función da renda? Si así o é, decir. Sí, non, seguramente que habrá casos en que sí, que non habría. Eu creo que o máis lóxico nesto é intentar que se redacte ben neste punto, o resto está perfecto, salvo esos erros que os ten calquera persoa, pero neste punto que se especifique ben, porque non é o mesmo unha persoa cun risga ou cun grado de dependencia grave que non teña posibilidades que pague 25 euros mes que outro que sí. Entón, eu creo que está ben que se especifique eso e, por tanto, eu creo que este punto sería convinte deixalo sobre a mesa hasta que se redacte ben. A ver, calquera destas persoas que ve que no momento en que diga que non pode facer frente ao coste non vai a deixar de ir a, digamos, a este servicio por non pagar, evidentemente previo audiencia a servicios sociais dicindo que o servicio social diga que esas persoas non poderán, non teñen medios para fazer abogar o coste do servicio, pois iría con cargo a emerxencia. Realmente, únicamente cambiar é que facer que se en base ao IPREN ou en base a unhas tarifas.
dicir, está ben que se faz un regulamento que todos estos trámites que falamos deles que se especifiquen aquí, porque claro, aquí di xenéricamente, dice que os participantes que usen o servizo de taxi, co cal se entenden todos, que levarán todos 25 euros mes, pero non son non é o mesmo que outro ou que outra, non? En función da renda que teñan. Se pon esa puntualización, pois estaría ben. Eu solo pido eso, decir, que se poña, que se especifique ben, porque non todos temos, claro, a mesma capacidade para dar 25 euros todos os meses, porque senón moita xente non vai, ou algunha xente, o mellor, non opta a isto, porque, bueno, pues ten que dar 25 euros mes, porque ten que ir en taxi, porque non ten outro medio, e vai non ir, porque ten que dar esos cartos, non? Entón, eu creo que sería convinte que se fai un regulamento, despois de 12 anos, que se faga, que se especifique ben. Eu só dicimos iso, non nada máis. Vale. Vamos a ver, Iván. Ahora falando, está ben que temos que ter en consideración os importes que cada un pode, os recursos que pode ter cada persona para o seu, claro, para desenvolver a súa vida, digamos, durante o mes ou o ano. Vamos a ver, si eu coñezo a todas as persoas que están indo ahora mismo a este servicio. A calquera delas lle cobra 100 euros ao mes e sigue indo. Sí, non quero dicir... Nadie me está dicindo que son 25 euros, é moi caro o servicio que non podo, non, mire, que é imposible. Este 25 euros o que significa é que o servicio non é que se poida manter, porque o servicio vai a seguir igual, porque que non está mantendo son os presupostos do Concello, evidentemente. Hai que tratar de que todo o mundo aporte un seu graíño de area, porque realmente a mí tamén, a veces as familias din, bueno, mira, pois... hoxe non podes, hoxe non vas, ou que se non, mira, aquí todo o mundo unha vez que paga, prácticamente é casi como, digamos, unha obriga de que, no, o sea, que estou pagando, pois tamén vou a acudir a ese servicio, que moitas veces o que se non pagamos nada non se valoran tampouco os servicios. 25 euros ao mes por que veña 2 días a semana, que me veña a buscar un taxi e me leve de volta 2 días a semana, realmente creo que 25 euros ao mes non é tampouco nada de non é nada dependendo de para quen sea. É dicir, eu tampouco creo que custa nada facer esa puntualización. Entón, que poñerías aquí? Pois a ver, aborarán 25 euros ao mes. A ver, por exemplo, os gastos dos programas serán afrontados tanto polos participantes como polo Concello. As persoas participantes que usen o servizo de taxi aboarán 25 euros mes en función da súa renta, digamos, bueno, pues, claro. Sí. Bueno. Sí, Iván. Dime. Mira, eu vexo lóxica a túa proposta, pero entendo que tamén no propio regulamento, no artigo 3, cando fala dos requisitos de acceso, dice outras causas que xustifican a necesidade de acceso a recursos alternativos adecuados a súa situación social ou de saúde e valoradas de xeito favorable polas técnicas de servicios sociais. É dicir, como posiblemente en todos ou na maioría dos casos van a ter vai a ser necesario un informe preceptivo. Entendo que nese informe preceptivo xa se pode xustificar pois a eximilos de pagar eses precios. De todas maneiras, perdona, Iván, de todas maneiras, o programa efectivamente leva funcionando 12 anos, leva funcionando ben. Eu estou seguro de que a técnica que redactou este regulamento pois ten coñecementos suficientes para entendo que é un regulamento adaptado ao funcionamento do servicio, non é
adaptar o servicio a este regulamento, senón é darlle forma ao que xa está pasando, non? Ao que xa, a maneira na que está funcionando este servicio. Entonces entendo que non hai problema en engadirlle esa coletilla que ti queres engadir no penúltimo artigo, ou no antepenúltimo, bueno, no 13 novo, pero bueno, entendo que esas situacións excepcionais de xente que non poida facer fronte ao pago, pois como xa se dixo aquí, pois para iso existen as axudas de emerxencia social do Concello, que na maioría dos casos ou que non se agota nunca o crédito disponible e que sí que das que se podría tirar para este servicio. Sí, a ver, como ben dice, eso está claro. Está claro, pero eu só era iso, sabes? Porlle, por exemplo, unha coletilla no sentido de poñer 25 euros ao mes, salvo certos casos, ou salvo excepcións, non? É dicir, unha cousa así. Salvo imposibilidade económica. Ou salvo imposibilidade valorada por los servicios sociais. Exacto. Se che parece ben. Así, para que quede constancia diso, sabes? Vale. E entonces nós imos votar favorablemente. É unha cousa máis que non che parezca mal. No artigo 2, mobilidade está posto con V. Escapouse chesa. Escapouse. É que non podo estar en todo. É imposible. Eso onde está? No primeiro parágrafo do artigo 2. Mobilidade en galego entendo que é con B. A ver... Sí, que é con B, sí. Incorporamos entonces no artigo número 13 movilidade con B. No terceiro parágrafo, os gastos do programa serán afrontados por os participantes, transporte e todo era por o Concello. As persoas participantes que usan o servicio de taxi abogarán 25 euros ao mes e dependendo da súa situación persoal, socioprofesional ou valorada nos servicios sociais, ou se pagarán ou non esos 25 euros. As que non usen ese servicio abogarán 25 euros por día. El texto sería: abogarán 25 euros ao mes, salvo imposibilidade económica valorada polos servicios sociais do Concello de Boqueixón. Sí. Moi ben, pois veña. Procedemos entonces á votación deste punto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4, que é este punto de urxencia. Modificación das vogalías na Mesa Local de Coordinación Institucional contra a Violencia de Xénero dos Concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Antecedentes. Con data 11 de outubro de 2018 tivo lugar a primeira reunión da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero dos Concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Como participantes da mesma figuran persoal político e técnico, ámbito da administración local, periférica, sanitario, educativo, de seguridade dos Concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Con data da 17 de marzo de 2022, con número de entrada 2022/312, a vogal titular da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero en representación do Centro de Saúde de Touro, dona Mercedes García Rendo, enfermeira, comunica a súa baixa como titular da vogalía. Así mesmo ponse en coñecemento do presidente da Mesa a proposta de nomear como nova vogal titular a dona Sara Barbazás Pais, con DNI e tal, enfermeira do Centro de Saúde de Touro e como vogal suplente a dona Rosario Rivas Mato, matrona do citado centro. Con data 5 de maio de 2022, con número de entrada recibes o oficio do xefe do equipo de violencia de xénero da terceira compañía de Santiago de Compostela, no que se comunica que para unha mellor colaboración e coordinación dun xeito activo na loita contra a violencia de xénero é preciso participar na Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a violencia de xénero dos Concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Entón, como xa vos comuniquei, que o 18 de maio está convocada esta mesa aquí no Concello, pois propónse este acordo. Tomar razón da baixa como titular da vocalía do Centro de Saúde de Touro na Mesa Local de Coordinación a dona Mercedes García Rendo.
designar como vocal titular do Centro de Saúde de Touro a dona Sara Barbazás Pais e como suplente a dona Rosario Rivas Mato. E designar como vogal titular en representación do equipo Biogen de Santiago de Compostela ao xefe do equipo de violencia de xénero da terceira compañía de Santiago de Compostela e como suplente ao integrante da compañía designado por aquel. Entón, doy a palabra ao grupo, ao portavoz de veciños por si a alegación. Neste punto non temos nada que é algo, son cambios e son incorporacións, entón non hai nada que dicir neste senso. Imos votar afirmativamente. Por parte do Grupo do Partido Popular tampouco hai nada que alegar neste punto. Entón procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Aprobas entón tamén por unanimidade este punto. Pasamos agora á parte de control. Remitiuse toma de razón dos decretos da alcaldía editados entre o 1 de marzo e o 30 de abril de 2022. Por si hai alguna discrepancia, pois se atenderá se é necesario. Punto número 6. Toma de razón do reparo de legalidade suspensivos e procedementos dictados pola Secretaría de Intervención entre o 1 de marzo e o 30 de abril. Se acompañou o expediente no cal se di que non houbo ningún reparo por parte da Secretaría de Intervención entre o 1 de marzo e o 30 de abril de 2022. E pasamos ao punto número 7, que serían rogos e preguntas. Entón, quen tedes moitos rogos, moitas preguntas, quen empeza? Non hai? Toca a Carmen, pero Carmen non lle deu. Carmen, talle o micro. Carmen. Vale, ahora. Hai, sí. Sí. Vale, nada, eu só unha cousiña. Recordarvos que nos enviades as actas das xuntas de goberno, que sempre se nos viña enviando cada 15 días, e fai moito tempo que non recibimos esta documentación. ¿No recibiste? Vale, lo comprobamos porque os las mandamos. Vale, entonces o que facemos é la colgamos no Drive, vale? Vale. Igual hubo un problema, igual pesaban mucho e o correo non se mandou, pero o certo que fai pois desde o último pleno, cando diseche desas mandamos todas. Vale, non te preocupes, mañán as colgamos en Drive, vale? Vale, pois por a miña parte eso solamente. Ángela? Bueno, eu teño... Hola, boas noites. Teño dúas preguntas son de fácil contestación. Estes días pasei pola ponte de Quián e vin que sí que estaba arranxada, pero está en bastante mal estado. Non sei se van a pedir que a volvan a arranxar, que van a facer, porque a verdade é que non parece unha ponte que teña 4 ou 5 meses. Pois, amigo, hoxe estes días non pasei, pero non quedou ben arranxada. Eu sei que aqueles unha vez que fixeron si quedara ben, depois de arranxala, prefiero. Pero xa aí pode estar outra vez mal. A ver, máis que arranxala, parchearna. Eu teño fotos que agora teño que buscar, pero xa fai como 15 días ou así, está en bastante mal estado. Parece que repisou. Hai grietas. Bueno, eu pasarei por ali mañán e primeiro xa vou farei un reportaxe fotográfico que vos tamén pasarei para que tamén vexámoslo todos así, fotos feitos de mañán, e si realmente hai algunha deficiencia van a volver a repararla porque está en garantía e nós tampouco non vamos a querer comer un marrón de ter que reparar con fondos do Concello.
creo que non o podedes apreciar desde aí, No. pero podo vola pasar Ao grupo. ao grupo. Son feitas do 8 de abril. No, entón, do 8 de abril para aquí non mellorou. Bueno, fai un mes, pero é que non me lembraba cando foi. No, pero digo que Ao pouco de do 8 de abril para aquí que non mellorou. Espera, que eu estou buscando. Está mal. Realmente parece máis unha chapuza que un arranxo. Bueno, despois, o estado das marquesinas, como ben decía Iván na súa intervención, están en bastante mal estado. Fai uns días varios pais protestaban nas redes sociales de como están. Non sei se teñen previsto cambialas, A ver, realmente teñen constancia desto. no, evidentemente non. Eu algo tamén nas redes sociais non é que ande moito, procuro non andar moito, senón igual me mosqueo comigo mesmo. Pero sí que vin o que faz, era unha lina gándara frente, creo que frente ao Breixo, que faltaban os paneles, pero moitas veces, a ver, as marquesinas é mobiliario urbano que é de uso público para todo, evidentemente, pero moitas veces os danos que hai nesas marquesinas non nos causa o Concello, nin nos causa a xente polo seu uso, senón máis ben que son actos vandálicos que realmente, claro, nós temos que tratar de corrixilos e de subsanar eses danos. Estamos facendo o que podemos, pero... Evidentemente. Nadie di que fora o Concello que ana romper. No, digo, o sea, que non é realmente por uso... Xa, escoita, eu digo, non se están rompendo, digamos, por uso normal. Sempre hai algún energúmeno que o que fai é facer mal, fai dese destozos, toma como marquesina. Estes días apareceu rota tamén a lía que está no cruce de Ledesma, ali xusto na parte dereita, que é onde pasa o autobús cando vai hacia Vila de Cruces. Demagaron o viaxe ao cristal dun lado e tronzaron o cristal tamén, cando realmente, joder, é algo que creo que non lle debería molestar a nadie ter que haxa unha marquesina, porque se use para estar ao coberto, joder, realmente é difícil creer que a xente que seamos tan pouco sociables e respetando un pouco, digamos, o que é público. Bueno, xa que usan os nenos e as nenas polo menos. Ahora temos aquí unha nova temos aquí unha marquesina nova que se vai instalar. Temos aquí agora unha marquesina nova que veu que solicitamos ya a Xunta e ben para poñer aí no cruce en Boqueixón, ali no cruce que vai a Maravexás, porque a marquesina que é ali situada, aparte de que xa os tractores, como está situada xusto na curva, xa estropearon varias veces, agora vai se poñer unha nova no outro lado, para que retiramos dali aquela outra, porque realmente está nun sitio bastante difícil para que os tractores que pasan agora cada vez son máis grandes e pillen sempre de esquina sempre a tan... Entón, esa vai a instalar agora estes días que vai empezar a haber algún máis personal para traballar e vai a instalar ali unha marquesina nova. E vamos a seguir tratando invertindo en novas, onde haxa algunha que non teña reparación, por base tenemos que invertir en marquesinas novas, onde as que sean que se poidan reparar, vanse a reparar. Evidentemente vos avisádonos as que saltou a mí unha dos laterales ou o que sea, eso para tratar de nós tamén nos avisar a xente, sobre todo os pais dos nenos que van á escola, que son os que máis ven os que máis as usan, e vamos a tratar de irlas renovando e arranxando todas as que están defectuosas. Vale, pois pola miña parte nada máis. Moitas gracias. Bueno, agora volto eu. Ben, eu teño varias. Unha é en relación a unha nova que saía en marzo deste ano, e literalmente dicía: ambicioso plan de rexeneración para 38 km do Ulla na comarca. Chámanlle o programa ou proxecto 1000 ríos, para que, digamos, a Xunta recibe 5 millóns de euros. Baséase, segundo Puña, na mellora da vegetación coa eliminación de especies exóticas invasoras e a plantación de especies autóctonas, coa supresión de obstáculos e optimización dos dispositivos de franqueo,
e intervirase en 11 tramos do río Ulla, entre eles en Boqueixón e outros 8 concellos. E construirase unha nova estación ictiolóxica no Xirimbao. Entón, en relación a isto, que actuacións se levarán a cabo no noso concello e cal é o seu prazo? Son moitas actuacións. Aquí prácticamente non van a facer prácticamente nada. Porque e vai pasar como cando foi a carretera da Nacional, a da Xunta esta, que iba a haber unha partida importante de pasta para arranxar, era para arranxar en carreteras da Xunta, pero resulta que na primeira que engancharon xa gastaron a pasta toda, entón para aquí fixeron 4 remendos. Entón, ora están arranxando, están con outro proxecto para continuar co arranxo desta carretera da Xunta, e no plan este dos ríos tamén creo que van a tratar de limpar un pouquiño os márgenes donde sea fácil chegar, pues tratar de quitar algúns árboles que teñan tirados polo río e tal, e aquí pouco máis van a facer, aquí porque xa non van a facer prácticamente nada. É dicir, que non van a facer prácticamente nada, pero poñen que sí que van... Porque claro, é outra, porque collen desde Padrón hacia aquí, hasta chegar aí ao encoro de Porto de Mouros. Entonces, todo ese tramo, ese diñeiro non chega para digo nada, porque aparte creas unha excepción etiolóxica, empezas a facer algo de millonas en Padrón, vindo para aquí, todo realmente o que chegas aquí, pois, algo de limpeza nos laterais do río, quitando algo de maleza, que sobre todo van ir a tratar de sacar por eso as canas desas que nacen agora, que se plantaron en algún momento, que nacen moitas á beira do río, por tratar de sacar ese tipo de especies que son invasoras, e pouco máis, non van a facer moito máis traballo. Ben, outra... O traballo de limpeza do río facían antes os veciños, pero agora non se deixan nin cortar ningún árbol, nin fazer limpieza prácticamente. Tens que ter máis permisos que tal, entonces agora así están. Nadie vai a retirar os árboles que parece que aparecían na beira do río, así están os ríos, que non están ben cuidados. Pero iso tamén é cuestión da Xunta, non? Xa sabes que todo relacionado co río Ulla, en principio é da Xunta, non é de... Nós para facer calquera cousa temos que pedir permiso, cando é red natura e dá moito máis, entón... Ben, outra cuestión é que o 18 de abril deste ano saiu unha nova que dicía que a Diputación dará apoio técnico aos concellos para o seu acceso ás subvencións do Goberno do Estado á rehabilitación de edificios municipais, con un orzamento de 600 millóns de euros. Ese apoio técnico faise cunha oficina por medio desta para a captación e xestión de proxectos vinculados aos fondos Next Generation. Ben, chámase o plan PIREP, e a cuantía máxima por proxecto é de 3 millóns de euros, e os concellos de menos de 20.000 habitantes, como é o noso, poderán presentar dous. Que van a financiar? Pois actuacións de melloras enerxéticas, accesibilidade e sostibilidade. Permitirán estos acondicionar instalacións administrativas, educativas, asistenciais, deportivas, sanitarias, etc. E financiarase entre un 85% e un 100% dos proxectos. Entendo que o Concello de Boqueixón presentou algunha solicitude neste senso, non? Sí, señor. Presentouse unha solicitude para mellorar aquí na Casa do Concello, para tratar evidentemente de mellorar e tratar de aforrar enerxía, que é do que se trata. E que se vai a facer? Pódenos explicar un pouquiño? Vaise por un lado facer aislamento exterior de toda a Casa do Concello, o tellado novo, sobre todo na parte no que era o Concello Vello, esta zona máis a parte de atrás que está con tella, por vaise revisar, vaise meter tellado novo porque ten necesidade,
E na parte nova tamén, de que é un trillado mar novo, un trillado deses planos que está metendo en algún zona bastante humedade, entón vaise a revisar todo o tellado. Por fora, o aislamiento térmico sería, en principio, meterlle o SATE para que haxa menos humedade, cambio de carpintería de aluminio, na zona da parte de arriba que entra moita humedade, pois tratar de meterlle abrirlle algo de zanja para tratar de aislar un poquinho máis de tanta humedade que lle entra a este edificio por a parte de arriba. E a canto ascende o presuposto? Que son 320.000 euros, anda a cousa, por aí, sobre 320.000 euros. Pero realmente cada concello pode presentar dous, non? Podíamos presentar, pero evidentemente tamén ao ter que financiar unha parte, pois tamén fomos un poquinho máis, digamos, cautos. Ben, outra cuestión é o relativo á planificación dos traballos de roza e limpeza durante os próximos meses. Teñen algunha planificación, é dicir, digo, roza e limpeza de pistas de monte, de pistas pavimentadas, etc. Non? Teñen algunha planificación neste senso? A ver, as pistas de monte, todas as parroquias, por lo menos cada 2 anos están desbrozando todas as pistas de monte, cada 2 anos, porque evidentemente todos os anos non damos feito iso, que está un tractor todo o ano prácticamente de non para de rozarse asfalto, unha vez que acaba o asfalto monte, entonces temos moitas pistas, entonces unha vez que acaba no asfalto sigue desbrozando en monte. Estáse tratando de dividir un ano, se son 14 parroquias, un ano 7 e outro ano de outra 7, tratar de que cada 2 anos por menos todas as pistas de monte estén desbrozadas. Xa se empezou agora no mes de abril, xa se empezou co desbroce das pistas asfaltadas. Empezouse, como sabedes, vais tratando de facer en base, sobre todo o que é o desbroce máis concienzudo, en base a onde haxa festa, digamos, neses días. Entonces, empezouse por Lamas, que era na parroquia na que primeiro hai festas, se rematouse en Lamas, estáse en Oural, estuvo xa a semana pasada e continuou esta para deixar a Oural tamén ben rematado, e agora posiblemente para a semana que ven vai empezar a outro trator, que a outra desbrozadora que é desplazable, para darlle unha pasada rápida a todas as zonas de máis tránsito da xente, para sacarlle esa capa grande agora de erva que hai en todas as parroquias canto antes, e depois xa ir ao trator, o sea, que é a desbrozadora xa máis darlle o retoque completo tanto a facer a V, que digamos que é o que se fai máis cando é digamos como é unha festa. Tamén se dou tamén as pistas de monte, van asfaltadas que van hasta o Picuta, porque tamén agora a final de maio tamén hai a romería do Pico de Maio, entonces tamén se dou un repaso para que queden, para que teñamos esas pistas, aparte de que o Pico visita moita xente, porque tamén esa zona tea, digamos, ben limpia. Así, agora mesmo o trator está en Oural, e seguiremos así, o sea, a planificación vai continuar, canto menos espacio cambie o trator dunha parroquia para outra, o sea, dunha punta para outra, pois tratamos de ir vendo a datas das festas e seguir no entorno desa parroquia para ir chegándose á seguinte, para non andar co trator vai cambiando tanto de unha punta para outra. Só unha puntualización. Dixo que a limpeza se levaba, decir, se facía en relatas festas, non? A primeira festa foi a de Pousada, despois a de Lamas e agora neste fin de semana a do San Cibre. Non houve festa como tal, pero os viais estiveron nesas datas. Pois, como representante dos vecinos de Pousada pido desculpas. En serio, non... Agora que están os tratores cerca, Pois non, pois seguirá de
Non, menor. O Cando sexa. o trator está Que por... non quede polo tema das festas, porque, No. digamos, non houbo baile, non houbo música, pero si houbo festa. Bueno, E outra cousa, sobre Pousada, outra cousa máis, que aínda a xente espera polo espello na curva de Gondar, que aínda sigue sin porse nese sitio. eu sigo dicindo que aí non fai falta ninguna espello, non sirve para nada. Digo que non sirve para nada, E isto nunca mo dixeches hasta hoxe, Bueno, pero bueno, si vai para San Juan, vai a Puñelo, despois de meter, ese sí se sirve para algo. Vale, se non sirve, quitámolo. Esa curva, chamo eu curva de Gondar porque así, na parte alta está a finca que era de Gondar, que xa está para limpar case, Xa, pois temos que volver a insistir, a demandarlle outra vez ao banco correspondiente que a faga, ou se non facela, xa pasarlle a factura outra vez, que iso é do que se trata. Claro, entre a maleza que houve e que ten agora, e que non é unha pista ancha, e que queda unha zona alta, pois non se ven os coches que veñen, que o tránsito de coches non é... Non, aparte aí tampouco non suelen non corren moito, algúns tamén temos en todos os lados, temos os nosos pilotos de rally, pero non é o caso, aí non suele ser sitio de que os coches corran moito nesa carreterica. Vale. Pero bueno, tampouco costa... No, moitas veces o problema é onde poñelo, por se houvese un sitio onde poñelo para que... Porque hai que poñerlle un poste, se houvese un poste, un sitio, digamos... hai postes, sí. Tú a ver como poñello, pero porque o espello posiblemente... Bueno, San Juan por aí, se temos espellos, mirar onde sea o sitio ideal para colocarlo e ver se realmente sirve. Se funciona, pues ojalá que funcione, que non evite que haxa problemas de algún accidente. Bueno, pola miña parte nada máis. Vale. Moi ben, pois penso que non temos nada máis. Hai unha subvención da Xunta que vai invertir agora antes de que empece o vindeiro curso preto de 800.000 euros na mellora aquí do centro do CPI Antonio Zacoto. Vai sobre todo a parte que se vai ver afectada e a parte de abaixo, que é a parte antigua, tanto comedor, vais facer unha pasarela para que os nenos que salgan do edificio de infantil que cheguen, que vayan por unha pasarela coberta hasta a entrada do comedor, porque é unha demanda dos pais. Bueno, os pais demandan moitas cousas que a veces, pensando ben, realmente para mí non habería necesario, pero os pais queren esas cousas, e moitas veces a xente, o colexio pide, outro pide, e a xunta, adiante, bueno, fanse cousas, pero hai veces que hai cousas que se fan que moitas veces eu tamén considero que tampouco non tiñen moita razón de ser, pero bueno, son 800.000 euros que van para mellorar, sobre todo, evitar que se gaste tanto combustible, porque vaise mellorar máis ventanas, vaise conseguir que o aislamiento térmico dos nosos centros de saúde ou de educación estén ao mellor nivel do que poidan, como calquera colexio de Galicia. Vale. Bueno, nada máis. Non se van a instalar placas nin nada disto, non? Placas de recoñecemento? No, placas solares. Aí non penso que non van con esa idea de meter aí no centro placas solares, non. Digo, ou no centro, na casa do Concello, ese plan que vostedes tiñan non contempla iso, non? A ver, aquí a mellora, realmente, eu falando cos técnicos, con técnicos que din que son técnicos que falan de cal é a mellor opción. Aquí, por moito que se diga, as placas solares non dan para realmente para o que a inversión que hai que facer. Evidentemente, se se subvencionan, permítase, e se pode conseguir instalar, fazer todo o tillado con placas solares, e que eso nos permita aforrar eso, como isto era subvencionable, é dicir, se se fai un proxecto con placas solares, o mellor tamén o aceptan, é dicir.
Bueno, podemos mirar de facer, o sea, sería unha cousa ideal, sería para incluso para levarlle, poñerlle calefacción o sea, para todo, para aquí para os pabellóns, para todo, para o campo de fútbol, pero bueno, eso xa non é viable porque non. Por exemplo, ou para outros sitios, non? Sitios, digamos, que teñan afluencia de xente, Casa do Concello, pabellón, Casa da Cultura, etc. Non? No pabellón, posiblemente, nos pabellóns ou no campo de fútbol, posiblemente podería chegar para que, se tal, se fose para quentar a auga, pero para o alumbrado non, porque o alumbrado sean estas luminarias, sean os focos LED que temos ganas de poñer LED nos campos de fútbol e nos pabellóns, non vai porque consume moito e o alumeado, o sea, o que as baterías das placas solares non cargan suficiente para que os focos teñan luz precisa. Pero bueno, pero para si para o meu pago a quente podíase utilizar. Xa houber aí no pabellón aquí do Forte unhas placas solares para tratar de auga quente, pero que tamén non foi ninguna solución porque tamén duraron pouco tempo esas placas solares que había aí no tellado dos vestuarios do pabellón. Bueno, pois son as 10:20, levantamos a sesión. Boa noite a todos e gracias por a vosa presencia. Gracias.